Os veciños de Meaño poderán desinfectar as súas mans en calquera momento do día e nas zonas máis confluídas da vila. Porán facelo grazas aos 7 dispensadores de desinfección que o Concello instalou en puntos claves como a Casa Consistorial, os centros de saúde, os colexios ou na Praza de Dena. Fomos ampliando este tipo de medidas de desinfección, aplicando desde o domingo 3 de maio, instalamos uns dispensadores de pedal. A iniciativa xurdeu a través duns operarios municipales e unha empresa daqui de Meaño. Esta medida é un dos 3 eixos do programa de prevención do Concello de Meaño. Este punto complétase coa desinfección diaria de algunha rúa do municipio. Os dispensadores están sendo moi utilizados pola veciñanza. Sobre todo que dá un poquinho de autonomía, cada vez que entran no coche e saen ou van a entidades bancarias ou van a facer algún tipo de compra, pois é moi cómodo, está tendo bastante éxito, sobre todo que está instalado en Dena. Outro dos puntos deste plan de prevención é a dotación de equipos de protección individual. Para personal, casi todos os servicios que temos son municipais, son xestión propia. Entón, dotámonos, compramos os EPIs, as mascarillas, compramos nas farmacias, e hidrogel tamén, e dotamos o personal. No servicios de centro social fixemos algo similar, incluso máis con reforzo de personal e tamén con indumentaria. Compramos varias mudas porque tiñan que ir a asistencia a domicilio. Entón, o tema do EPIs, desde o inicio, tomámoslo bastante en conta. Este punto tamén se completa co reparto de máscaras de forma gratuita por parte do Concello. O último dos puntos do eixo está destinado a garantir o distanciamento social. Para elo peonalizaranse algunhas rúas de xeito temporal. No tema de Dena, que é onde maior poboación temos, e aí había moita xente camiñando. Aí o que fixemos foi cortar 3 viales e permitimos que as familias con neno, bicicletas, señores maiores poidan camiñar sin ningún tipo de problema con total seguridade onde non circulan os vehículos. O uso continuo destes dispensadores demostra a gran acollida que tivo para a veciñanza, nun concello no que apenas se registraron unha decena de avisos por incumprir as normas. O alcalde agradeceu o bo comportamento da súa localidade.